Bueno, boa tarde a todos e a todas. Agradecer a presencia a este acto que organizamos esta palestra do Foro Social da Mariña. Vou dicir unhas poucas palabras sobre o Foro Social. Mais ou menos hai 2 anos, no mes de maio, nos xuntamos un grupo de persoas que tiñamos certas preocupacións en relación, por exemplo, co adelgazamento do estado do benestar, co incremento das desigualdades, que se indicaban moitos indicadores, coa marxinación de amplas capas sociais, co aumento dos discursos de odio e de fake news, sobre todo ante a inmigración, ante o avance do feminismo. E isto que nos preocupaba, este avance das ideas reaccionarias, tamén o ampliábamos a defensa dos servicios públicos, ao dereito á saúde, ao dereito á educación, á vivenda e aos servicios sociais. Pero, aparte de preocuparnos, queríamos ocuparnos tamén destas cuestións. Ocuparnos intentando analizar o porqué desta situación, o porqué do retroceso en algunhas cuestións que creíamos fondamente adquiridas e que pensamos e que observamos que se están perdendo, non? E a nosa idea non é só analizar, sino tamén propoñer alternativas e buscar e achegar propostas. Por lo tanto, ese é o noso obxectivo como foro e ese é o obxectivo de organizar, entre outras actividades que facemos, este tipo de palestras para consolidar e non retroceder nos dereitos que temos conquistado. Onte tivemos unha primeira palestra onde tiveron presenza as traballadoras sociais, algunhas implicadas directamente desde os concellos no traballo coas persoas máis vulnerables, no traballo coas persoas maiores, e deixaron algunhas cuestións sobre a mesa as que hoxe intentaremos plantexar algún tipo de resposta. Se falou, por exemplo, do colapso do sistema, de que están cada vez asumindo competencias que non lle son propias, cada vez que se aproba unha lei que non vai o suficientemente dotada ou non dotada de orzamento nin de recursos persoais ou materiais, lle supón moita máis carga de traballo. E, ademais, nunha poboación como a que temos en Galiza e nomeadamente tamén na Mariña, con un envellecemento progresivo da mesma, cunha esperanza de vida cada vez máis longa, pois hai unha demanda cada vez maior dos servicios sociais. Por lo tanto, tamén se falou da necesidade de planificar, de non responder con medidas curtopracistas, sino de intentar responder a través dunha planificación máis axeitada. Esta escasez de personal, que tamén se puxo ante de manifesto, pois non só hai escasez de personal a respecto do ideal, sino que tamén hai incumplimentos de persoal a respecto da normativa vixente, como quedou onte establecido aquí polas propias traballadoras sociais. Hai, e está constatado, unha larga espera, sobre todo no tema da atención á dependencia, polas valoracións. Hai moita xente que morre no camiño antes de conseguir ter un servicio aplicado. Por tanto, son moitos os retos para poder dar resposta, non, a estas necesidades cada vez máis acuciantes e que moitas veces non aparecen no primeiro rango das preocupacións sociais. E, por suposto, se non aparecen no primeiro rango das preocupacións sociais, tampouco aparecen nas preocupacións sociais, nas preocupacións máis importantes das organizacións políticas. Bueno, para dar un pouco resposta a esta situación e intentar ver como podemos buscar solucións e propostas para mellorar a situación de partida, pois temos con nós, nesta segunda palestra que organizamos, a 3 representantes con experiencia, con capacidade para poder dar resposta a algunhas destas cuestións, se non a todas. En primeiro lugar,
temos por parte do Partido Socialista a Patricia Otero Rodríguez, que ten experiencia tamén como concelleira, foi concelleira e tinente da alcaldesa en Burela, e unha das áreas que levaba eran os servicios sociais. Foi diputada tamén no Parlamento de Galiza, agora é diputada no Congreso dos Diputados, tamén é licenciada en Dereito e exerceu como abogada. En segundo lugar, temos, por parte do Bloque Nacionalista Galego, a Olalla Rodil Fernández, deputada por Lugo, viceportavoz ou vicevoceira do Grupo Parlamentar do BNG, no que exerce, me parece, se non estou equivocado, de voceira de Dereitos Sociais. Licenciada en Publicidade e Relacións Públicas e ten un máster de Estudios Internacionais. E tamén exerceu, porque ten o título de periodista. E, por último lugar, por parte do Grupo Popular, ou do Partido Popular, temos a Raquel Arias Rodríguez, viceportavoz, non sei se actualmente ou no pasado, do Grupo Popular e portavoz de Política Social, pero me parece que foi no pasado, en anteriores legislaturas. Tamén foi delegada territorial da Xunta en Lugo e alcaldesa de Sober, polo tanto tamén hai experiencia nos servicios sociais comunitarios pola súa parte, porque é unha competencia que teñen os concellos. Tamén foi deputada no Congreso, tamén é periodista, licenciada pola Universidade Complutense de Madrid e exerceu varios medios de comunicación como periodista. Bueno, pois eu, en principio, a idea que faledes na orden en que estades aquí na mesa 10 minutiños cada unha, estades afeitas a eses tempos, eu sei ben, no Parlamento de Galiza, para medir esas actuacións e despois podríamos facer un segundo turno máis curtos e por algunha cuestión, e se non xa pasaríamos directamente ao coloquio con preguntas das persoas que nos acompañan hoxe. Pois empezas, Patricia. Bueno, pois moi boas tardes. En primeiro lugar, non agradecer ao foro que invitara ao PSDG este interesante debate sobre os retos que teñen por diante, non, os servicios sociais. É verdade que tamén abordaron distintos temas que están moi de actualidade. Non falaba desas fake news as que estamos desgraciadamente tan acostumados, e sobre todo agora dende que estou en Madrid no Congreso dos Deputados todavía moito máis. Parece que o ritmo o marcan non as noticias reais, senón máis ben as fake news, que se despois tamén falaban deses delitos de odio. E hoxe, que estamos no día do orgullo, tamén non facer esa reivindicación para seguir todos loitando, para que non sigan acontecer o que vemos diariamente, con determinados colectivos. Decía o moderador que moitas veces se non é prioridade para a xente, tampouco é prioridade para os partidos políticos. Para nós, dende logo, para o Partido Socialista é unha prioridade sempre loitar polo estado do benestar e, dende logo, polos servicios sociais, que é do que trata o foro que ten lugar no día de hoxe. É a verdade que aquí en Galicia partimos dunha... Claro, eses retos que temos cara ao futuro, é necesario, como se decía, planificar, non tomar medidas a curto prazo, hai que tomar medidas a medio e a longo plazo, porque cada vez temos unha poboación máis envellecida. Aquí, ademais, tamén en Galicia temos a característica desa dispersión poboacional que tamén fai moitas veces máis complicado ter esos servicios públicos de calidade, que é o que pretendemos dende logo dende o partido que eu represento, e polo tanto son necesarias adoptar medidas e poñernos a mirar xa cara ao futuro, porque estamos a ter problemas xa a día de hoxe para atopar prazas en residencias públicas para os nosos maiores, e como isto siga así e non se atalle e se poña medidas efectivas en riba da mesa, todavía irá moito peor. Eu decía que a situación que nos vemos en Galicia no relativo aos servicios sociais, no relativo ao que lle toca ao Goberno Autonómico da Xunta de Galicia, a foto fixa de agora mesmo non é nada boa para planificar o futuro. Estivemos vendo como ao longo de moitos destes anos se estiveron a producir determinados recurtes. Eu sempre digo que recurtar é moi doado, pero despois solventar esas decisións que se adoptan nun determinado momento, despois é moi difícil de poder contrarrestalas. Polo tanto,
vivimos unha situación na que en Galicia eu creo que temos 3 datos que nos din que saltan todas as alarmas, non no relativo aos servicios sociais. E nos están a decir, e non o decimos nos, que Galicia é a comunidade autónoma de toda Galicia, de toda España, perdón, que menos invirte en dependentes declarados, polo tanto, temos un problema cunha poboación envellecida con un alto número de dependentes, e se é a comunidade autónoma que menos invirte en dependente declarado, eso xa fai saltar todas as alarmas, non? E non o decimos nós, din informes oficiais. Ademais, temos outro dato tamén, eu creo que moi alarmante, que somos a comunidade autónoma que ten un menor porcentaxe de prazas públicas de todo o Estado. Estamos a falar que en Galicia temos unhas prazas públicas que rondan o 41% das existentes, polo tanto, a maioría das prazas públicas para os nosos dependentes e para os nosos maiores son prazas privadas, estamos por debaixo da media do conxunto de España, polo tanto, ese é un gran problema. Estivemos a ver que ao longo de todos estes anos, pois desde o ano 2009, non se abriu ningunha residencia pública, non temos ningunha praza pública nova nestes últimos anos. Dísenos por parte da Xunta de Galicia que sí que hai prazas públicas, pero é un engano de prazas que son concertadas, pois nunhas entidades privadas. E todos sabemos que nesas entidades privadas, eu non digo en todas, pero na maioría delas, pois as condicións xa, por lo menos en canto ao número de persoal que ten que atender a eses dependentes ou a esas persoas maiores é inferior ao que temos nas prazas públicas, polo tanto, non é certo que se abriran novas residencias públicas, nos últimos anos non hai ningunha, e prazas públicas tampouco. E tamén temos outro dato que é alarmante, que somos a terceira comunidade autónoma con maior déficit de prazas residenciais. Dinos os informes que necesitaríamos arredor de 15.000 prazas novas para poder atender aos nosos maiores e aos nosos dependentes. Polo tanto, aí hai unhas débedas que ten o goberno galego. Aquí, na nosa provincia, parte desas débedas están a solventar outras entidades que non son as que teñen esa competencia. Estou a falar, por exemplo, da Deputación Provincial de Lugo, que ten esa rede de residencias públicas para os nosos maiores. Aí están abertas 9 residencias que eu creo que é o modelo que defendemos dende logo dende o Partido Socialista. Son unhas residencias pequenas, son unhas residencias familiares, estamos a hablar dunhas residencias que teñen alrededor de 30 prazas, estamos a falar de que empregan a 225 traballadores e traballadoras, inmensamente mulleres, o 95% deses postos de traballo son ocupados por traballadoras. Polo tanto, eu creo que ese é o modelo no que temos que ir, un modelo máis de proximidade, un modelo de residencias pequenas que permitan que os nosos veciños e as nosas veciñas se deciden ir a unha residencia pois cando teñen certa idade ou cando teñen certas patoloxías, que poidan ir a unha residencia o carón da súa casa. Aí tamén permitirá que os seus familiares e as súas amizades poidan ir a visitalos, porque na rede de residencias da Deputación Provincial non hai un horario pechado para que vayan a visitalos. Polo tanto, nos creemos nese modelo que permite que esas persoas maiores, esas persoas dependentes poidan estar ben atendidos con todos os servicios que precisan, pero aqueles que tamén están en condicións de poder facer vida fora desa residencia, pois ir a tomar un café, ir a facer a compra ou calquera das cousas que les queiran, pois que podan. E nos creemos que é fundamental tamén priorizar e que poidan acceder a esas residencias pois a xente do propio concello ou a xente da contorna. En ese senso é no que nos creemos que hai que traballar e no que está traballando dende logo o Partido Socialista, e votamos en falta que por parte do goberno autonómico que ten as competencias que non aposte decididamente por ese tipo de residencias, porque é algo do que realmente, quero dicir, independentemente de que eu de datos ou poida dar datos oficiais, todos nas nosas familias ou na nosa contorna, os nosos amigos, vemos como teñen xente maior que non pode acceder a unha praza nunha residencia, menos nunha residencia pública, e moitas veces cando lle dan praza nunha residencia, pois o mandan a outro lado da nosa comunidade autónoma, e iso entendemos que é un grave problema. Por lo tanto, nos creemos que hai que mellorar
esa accesibilidade, hai que ter esos servicios públicos de calidade e cercanos. Bueno, poderíamos tamén aquí falar na nosa provincia, como lo está a acontecer tamén no resto da comunidade autónoma, os problemas e os colapsos que hai tamén no sistema sanitario, sobre todo na atención primaria, que iso tamén influe na calidade de vida dos nosos veciños e das nosas veciñas, e polo tanto hai que atallar este problema, hai que poñer medidas enriba da mesa e non só medidas a curto prazo, como se decía, e vou a repetir, senón tamén que nos sirvan para planificar o noso futuro. Falábase tamén aquí de algo que é moi importante, quero dicir, o tema da dependencia, estamos a ver, non porque o diga o Partido Socialista, senón ese retraso que non se pode permitir a hora de valorar a dependencia, non estamos a ver, e hai casos, xente como morre esperando que lle resolvan o seu grado de dependencia. Estamos a falar de que 1 ano e medio, en moitos casos, están a esperar por esa valoración da dependencia. Estamos a falar incluso de 2 anos para que valoren unha discapacidade que, por exemplo, nos casos da xente máis xoven, dos nenos, incluso eso lle impide poder acceder a determinadas becas e determinadas axudas que pon enriba da mesa, por exemplo, o Ministerio de Educación, e polo tanto aí hai que atallar tamén eso, non? Trasládanos sempre que hai falla de persoal para poder facer esas valoracións. Tamén se nos queixan moitos os profesionais desa carga burocrática que se lles encomenda a estes profesionais, e polo tanto tamén a normativa e a legislación deberá ir no camiño de poder alixerar esa carga burocrática. Claro, estes son problemas que levamos escoitando dende hai moito tempo, non? E o que vemos é que, independentemente de que chegue maior financiación á nosa comunidade autónoma, a situación non mellora, non? Estou a falar de que, por exemplo, se puxeron con máis de 68 millóns por parte do Goberno do Estado provenientes de fondos europeos para ese plan de choque de coidados, e vemos como aínda así non se mellora a situación. Por lo tanto, son moitos os retos que hai que abordar, e que, como decía, hai que poñer xa enriba da mesa. É preciso un maior financiamento, é preciso unha maior planificación no tema do persoal, é fundamental os recursos humanos, estes traballos que se fan cos nosos maiores e cos nosos dependentes, é fundamental as persoas, non? Porque agora estamos a falar moito de todo o tema de inteligencia artificial, pero ninguén, neste caso, no caso dos coidados, vai a poder sustituir a unha persoa, porque ademais aí tamén entran sentimentos, entran cariños que se poidan dar, non? Sempre que empatizas coa persoa coa que tratas todos os días. É moi importante tamén esa coordinación, esa colaboración entre as distintas administracións, porque, claro, en moitos casos estamos a ver, tamén salía aquí a relucir, que moitas veces por parte da Xunta de Galicia encoméndaselle determinadas competencias, sobre todo aos concellos que non van acompañados de financiamento. Estamos a ver tamén moitas veces como, por exemplo, a Xunta de Galicia valora unha dependencia e lle di a ese usuario que ten dereito a tal recurso, por exemplo, horas de SAF, pero iso despois que nos está a xestionar son os concellos, e moitas veces se lles di aos concellos por parte do goberno galego que poden ter máis horas, pero estamos a ver tamén como falta esa financiación, non? Moi ben, eu invito e ti pagas, porque os concellos son os que teñen que poñer ese diñeiro. Non é que os concellos non queiran poñer máis horas a favor e en disposición deses usuarios e eses usuarios, que moitas veces as súas contas non llo permiten. Eu que agora xa me estou asustando máis os tempos do Congreso, que son máis reducidos que os do Parlamento, vou rematando. Por lo tanto, hai que abordar todos eses temas. Non podemos perder nun minutiño máis, porque, estamos a falar dos nosos maiores, dos nosos dependentes. Eu creo que aí non se pode nin escatimar nin recursos económicos e, sobre todo, tampouco recursos persoais. Por lo tanto, é
esa, non? Os problemas eu creo que os sabemos todos, pero o que hai que facer é poñer máis recursos económicos, poñer máis persoal e, dende logo, non abandonar, non, pois a esta xente que nos casos pois decide pasar a súa vida nunha residencia, pero tamén a xente que decide, non, quedarse na súa casa. Estamos a ver como moitas veces se nos ofrecen determinados bonos, sobre todo nunha campaña electoral, cando anteriormente pois sempre se nos quitaron esas cotizacións aos cuidadores non profesionais, non, que cuidaban aos nosos maiores nas casas, ou se nos poñían o copago, non? Polo tanto, hai que ser un pouquiño máis serios, non fan falta bonos en campaña electoral, fan falta durante todo o tempo financiación e, dende logo, moitos máis recursos. Remato. Bueno, bon día, boa tarde xa a todas e a todos. Eu agradecida tamén de que organizarades este encontro para poder facer esa diagnose quizáis compartida, pero sobre todo poñer encima da mesa propostas para ver cara a onde camiñar, non? Eu creo que un dos grandísimos retos que temos neste país que é garantir as mellores condicións de vida para a xente que estamos hoxe aquí, por suposto, para as xeracións que veñen detrás e para todas as persoas ao longo dos distintos ciclos vitais que imos ter. Eu, como diagnose, en xeral e no conxunto do que ten a ver cos servizos sociais comunitarios, que efectivamente teñen moito que ver coa garantía de dereitos sociais para persoas dependentes, pero non só, sabedes, non sei se hai unha persoa traballadora dos servizos sociais aquí, pero teñen que atender toda a emerxencia social, vulnerabilidades de todo tipo. A fotografía que nos deixan todos estes anos desde que se foron creando e as distintas fases polas que foron pasando, eu creo que é que perderon un pouco ou moito a función para a que foron creados, non? Os servizos sociais comunitarios teñen un obxectivo de traballar coa comunidade, de traballar en prevención desas vulnerabilidades e esas discriminacións e, sobre todo, garantir os dereitos sociais. Son, ademais, a porta de entrada de calquera de nós cando temos unha situación complexa. O primeiro sitio que pensamos ir son a eses servizos de carácter municipal nos nosos concellos. En que se converteron, creo eu, e quizáis un pouco creo que saiu onte, en meras xestoras, tramitadoras moitas veces de axudas, de prestacións ou de servizos. E eu diría que a maior parte das traballadoras sociais, porque son moitísimas mulleres, en tamén apagalumes, en conseguir ir resolvendo problemas e emerxencias cando van chegando. Por que pasa isto? Unha parte importante, dicía Patricia, é a falta de persoal. Aquí en Galiza temos, segundo os datos do Colexio de Traballo Social de Galiza, unha ratio dunha traballadora social por cada 8.000 habitantes, cando a recomendación é unha traballadora social por cada 1.700 aproximadamente. Eso por un lado. E despois, por outro lado, porque os cambios tanto na sociedade como nas normativas foronlle cargando cada vez máis responsabilidades cos mesmos recursos ou con algo máis, pero sin ter, na maior parte dos casos, nin profesionais, nin recursos materiais para poder atendelos. Por exemplo, a Lei de Dependencia, efectivamente, recoñécense dereitos sociais a partir do 2007 que non existían, dereitos tamén en canto a servizos e en canto a prestacións que había que tramitar, pero non só tramitar unha risga, tramitar un ingreso mínimo vital. Agora teñen que facer informes ata para servizos xudiciais, non? Esa carga de traballo a maiores sin dispoñer dos recursos, sobre todo profesionais, para poder atendela, pois está asfixiando en moitísimos casos a concellos, especialmente os pequenos e en xeral as traballadoras e os traballadores sociais. E eu aí por ir deixando propostas, non unha das cuestións nas que levamos tempo traballando é na necesidade de repensar tamén a propia estrutura dos servizos sociais comunitarios e crear equipos diferentes. Hai que tramitar prestacións, servizos, axudas, facer ese traballo máis de xestión. Ten que haber un equipo para facer eso, pero non podemos perder a outra pata. Debe haber equipos diferenciados para poder seguir facendo ese traballo de prevención, de traballo de campo, de traballo coa comunidade e de intentar anticiparnos moitas veces a problemas que están na sociedade, que, por exemplo, podemos detectalo nas escolas, pero que necesitan ser resoltos fora delas, non? Hai unha grande demanda, por exemplo, en introducir esa figura de traballadora e traballador social dentro das escolas. E a solución non vai ser
só educativa, porque moitas veces imos detectar no cole problemas sociais, pero que teñen que ser resoltos desde outro ámbito. Pero a maiores diso, eu creo que hai que cambiar un pouco tamén o paradigma de como se conciben os dereitos sociais. Aquí falouse moito, eu creo que é a grande preocupación que existe, porque a vivimos en carne propia, con todo o que ten a ver coa lei de dependencia. Non? E a situación na que se atopan as persoas dependentes, polas demoras, non son as valoracións, que por suposto, sino tamén no acceso real e efectivo aos servizos aos que teñen dereito. Aquí falábase o que tardas moitas veces en acceder ao SAF. Estamos nun punto en que hai concellos onde tens que esperar a que morra unha persoa usuaria para poder acceder ti a esa prestación, anos agardando para poder acceder a unha residencia, a unha praza de residencia de maiores, ou ao recurso ou a prestación a que se teña dereito. Eu creo que temos que empezar a enfocar as cousas desde outro, polo menos no BNG así o vemos, non? Desde outra óptica. Hai que repensar todo o que fixemos até o de agora, porque estamos nunha realidade social diferente. Dicía no comezo na introdución, cada vez vivimos máis, temos unha esperanza de vida maior, e iso é motivo de orgullo. Iso é algo positivo, que ás veces vémoslo como un problema, e realmente non o é. O problema é non cumplir anos. É un logro colectivo que teñamos unha esperanza de vida para as mulleres en Galiza de 86 anos, que é das máis altas de Europa. Hai xente que ven, eu non sei quen era, estes días analizar determinados territorios dentro de Galiza, porque eres pouco menos que equiparable a Xapón. A pregunta é, vivimos moito, non? 86 anos para as mulleres, algo menos para os homes, en que condicións nos facemos vellos? En que condicións vivimos? E aí é onde está o grande reto que temos por diante. E hai que cambiar o prisma desde o que vemos as cousas. Ahora estamos dando resposta, dicío antes, ao urxente, a grados de dependencia xa moi elevados, chegas tarde a valorar esa dependencia, moitas veces no tempo de espera esa persoa cambia e tes que volver valorala para darlle un grau 3 porque xa polo camiño perdeu moita mobilidade, moita capacidade, moita autonomía. Temos que detectar situacións antes de que se produzan. Temos que acompañar as persoas ao longo dos distintos ciclos da vida para que a medida que vayan necesitando acompañamento e apoio, lle lo vayamos prestando. E sobre todo para previr esas situacións que hai tantas e tantas nos concellos, seguramente moitas de vós tamén coñezades realidades persoais e concretas, onde esa persoa xa é unha dependencia absoluta dun coidado 24 horas os 7 días da semana, os 365 días do ano. E iso que necesitamos é ter primeiro uns servizos sociais comunitarios fortalecidos, pero que teñan a capacidade tamén para ir detectando esas situacións nos centros de saúde. Claro, se eu non teño médico, ou aínda me contaban hoxe pola mañá que lles dan cita aquí en Foz para dentro dun mes, en Burela outro tanto do mismo. Claro, se temos esas situacións, o único que vamos é parcheando e, sobre todo, atopándonos cada vez con situacións máis agravadas. Cal é o cambio de paradigma, que é unha palabra así como... Pero cal é o cambio de enfoque, creemos no BNG, cara o que hai que camiñar, ir fortalecendo esa rede de servizos ao redor, o que temos ao redor. Cal é o principal? Ademais é o que a xente demanda, é a xoia da corona, a clave de bóveda do sistema de atención e axuda ás persoas dependentes e está a punto de facer crack, que é o SAF. Está a punto de reventar polos 4 costados. E iso sabémoslo as 3 forzas políticas que estamos aquí. Porque os sufren os concellos e é igual que en goberne neles. Tampouco é casualidade que se atopen nesa situación, non? Porque, claro, foi un servizo, a Lei de Dependencia do 2007, a orde que o regula o SAF de 2009, e hoxe estamos no ano 2024. A realidade social cambiou totalmente. Cada vez hai máis persoas dependentes, hai máis persoas con dereitos adquiridos e hai un servizo que eu creo que non responde á realidade actual nin ás necesidades actuais das persoas que atenden, nin sequera dá atopado persoas para traballar nel. A mí o que me din sobre todo nos concellos máis pequenos e non tan pequenos é que xa tes difícil atopar traballadoras auxiliares de axuda a domicilio en núcleos urbanos. Por qué? Porque hai unha sobrecarga de traballo brutal, un traballo que exixe un esforzo físico enorme
e nunhas condicións as máis das veces super precarias. Efectivamente, porque hai un sistema de financiamento do SAF que é compartido, como toda a lei de dependencia, está ben reclamarlle a Xunta, pero o Estado tampouco nunca pagou o 50% desa lei de dependencia, que é o que exixe a propia legislación desde o ano 2007. Nunca desde 2007 pasaron o PP e o PSOE polo goberno de España, Quero dicir, poden tirarse o balón, eu estou aquí no medio, pero non pagaron nunca ninguna das dúas forzas políticas. É certo que nos últimos anos si se incrementou e boa falta facía, pero debe andar agora nun 30 ou un 35% que achega o goberno español. Fai falta, polo tanto, máis recursos, pero tamén repensar o sistema tal e como foi diseñado, porque quizáis no 2009 e até hoxe, pois valeu, pero hoxe xa nos atopamos nunha situación completamente diferente. E efectivamente, iso exixe recursos, pero desde o meu punto de vista tamén a conciencia de que o teu obxectivo como forza política ou como goberno sexa fortalecer os servizos públicos e non privatizar, agora vou matizar isto, o coidado, devolvelo á casa. Aquí falouse dese bono coidado, que eu chamo yo bono mentira, porque non che dan 5.000 euros, igual o cobra alguén aquí, paganche 416 euros ao mes. A ver, vamos ser todos un pouco sinceros tamén, non? 416 euros ao mes por cuidar a alguén, cobra máis un que cobra o salario mínimo interprofesional. Tamén para poñer as cousas un pouco encima da mesa. Canto costa cuidar a alguén? E en que condicións o faz? Porque cuidar a unha persoa nun domicilio, sexa do SAF ou unha persoa cuidadora familiar, non profesional, é un esforzo moi grande, físico e psicolóxicamente. Nos unha das cousas nas que máis estamos enfocadas no BNG é que hai que buscar adaptar os propios domicilios e o noso obxectivo é que a xente se quede a vivir na súa casa o maior tempo posible e ata, Dios, eu non o quero dicir así, pero hasta morrer. E penso en min, non en ninguén. Hoxe temos hoxe temos as casas sin adaptar. A maior parte da xente que ten que levantar persoas encamadas faino a plomo. Non tes moitas veces nin plato de ducha, tes bañera. Quero dicir, se queremos que a xente poida vivir na súa casa e o faga coas mellores condicións e a maior calidade de vida para quen é cuidado, pero tamén para quen cuida, necesitamos reforzar un servizo que é esencial, que eu creo que todos o valoramos enormemente, pero que está a punto de quebrar de lado a lado, porque non se sostén polas condicións laborais, non se sostén por un sistema de financiamento. A Xunta paga 12 euros a hora, que estuvemos con bastante menos durante moitísimo tempo, pero aquí hai xente que é representante de concellos con responsabilidades de goberno. Canto vos costa prestar realmente a hora a vosoutros? E o peor, canto tes que tirar abaixo cando sacas nun prego de licitación para que poidas facer frente ao coste que ten. Cuidar costa cartos, garantir condicións de vida e benestar costa cartos, pero tamén, eu con isto xa remato, a proposta que nós temos vai máis alá simplemente de inxectar máis cantidade de diñeiro, que é necesario, como todo, pero necesitamos ir a un cambio na cultura organizativa, tamén repensar outra vez os servizos para facelos máis eficaces, máis eficientes e, sobre todo, que respondan máis e mellor ás necesidades actuais. Nada máis. Bueno, pois eu moitas gracias. Quería, en primeiro lugar, efectivamente agradecer que se organicen foros como este, que nos teñan convidados e a toda a xente que ven, porque ao final, se non hai xente tamén para que nos escoite, pois tampouco ten moita razón de ser. Estou moi contenta tamén porque Virafoz sempre é un gosto, sempre veño coa idea de que a ver se por fin hoxe fai sol, e logo casi nunca o fai, pero teño vos amigos na zona, entonces sempre é un placer estar aquí. Ademais é un placer estar tamén como voceira de Política Social e de Igualdade no Parlamento de Galicia, do Grupo Popular, e tamén quero aproveitar o día de hoxe pois para facer esa reivindicación da igualdade LGBTI pola que a Xunta está traballando día a día para que sexa unha igualdade real e sin discriminacións. Eu xa se dixo aquí, fui alcaldesa de Sobel, elixíronme cando tiña 32 anos, tiña 2 fillos, vivía nunha casa con meus avós e meus pais. Eu tuve mis abuelos hasta que tiña 23 anos, porque en Galicia vivense moitos anos, e eu son dunha zona de Sobel, donde ademais especialmente se viven moitos anos, máis que en Japón, me enterei outro día a Olalla. Entonces, pero
viña tamén xa do movimento veciñal. Sin embargo, cando cheguei ao Concello, dinme conta de que non tiña eu esa conciencia social, porque o vías un pouco desde fora, non tuvera esa necesidade aínda. E claro, o segundo día que cheguei ao Concello vin xa un problema serio do ámbito social, o terceiro día outro, e non pasaran 3 meses cando me din conta que esa iba a ser precisamente a miña labor máis importante como alcaldesa e todo o equipo de goberno, atender as persoas, porque podemos ter unhas infraestructuras maravillosas, unhas luces estupendas, unhos xardís que flipas, pero se non temos atendidas as familias e as persoas, ao final non servirá de nada. E tamén me din conta que a maioría dos orzamentos tiñan que ir precisamente adicadas a esa parte social. E creo que eso é a base, e hoxe, que pasaron xa bastantes anos, máis dos que eu quixera, hoxe xa todos os temos máis interiorizado, pero efectivamente eu creo que todas as administracións teñen que adicarlle a parte social boa parte dos seus ingresos. Na Xunta de Galicia, de cada 10 euros que ten o orzamento para este ano 24, 8 euros están adicados á sanidade, á política social e a emprego. E non son suficientes, porque nunca é suficientes os cartos que podamos poñer para todas as necesidades que podan xurdir. Pero de aí a esa foto que a veces se nos presenta, ainda aquí un pouco, sobre todo Patricia, ao principio, de unha Galicia gris como o día de hoxe, en blanco e negro, donde todo está fatal, e donde... Bueno, tampouco é así, e creo que hai que ser realistas. Non podemos nunca ser triunfalistas, porque non é verdad, pero hai que ser realistas. E a verdad é que Galicia é a comunidade autónoma onde máis axudas teñen as familias. Desde que un neno nace, en Galicia, a escola infantil é gratis, total, para todos os nenos, a primeira comunidade que o ten. Para o 56,4% dos nenos que teñen unha plaza de guardería. Hai nenos que ainda non teñen unha plaza de guardería, pero o feito é que estamos 20 puntos por enriba da media. É dicir, en Galicia as guarderías son gratis e o 56,4% dos nenos en edade 0-3 están en escolas infantís. Cando no conxunto de España a media é casi 20 puntos por debaixo. É dicir, creo que é algo que temos que poñer en valor, porque a conciliación é algo moi importante. As tasas da universidade eran as máis baratas de España e este ano van a ser gratis para cando unha persona, un home, unha muller, un rapaz, unha rapaza, vai aprobando. E vamos crecendo, e Olalla falaba de que efectivamente en todas as etapas da vida temos que ter esa axuda tamén social. Cando nos facemos maiores ou cando somos dependentes, a maioría dos galegos pensan como Olalla, como a min, queremos vivir nas nosas casas e queremos estar nas nosas casas o maior tempo posible. Por eso, Galicia, despois de Andalucía, é donde máis se pide ter como recurso a axuda a domicilio. E tamén é donde mellor se valora a axuda a domicilio. Claro, eso creo que é algo moi positivo e eso é algo que nos fai pensar, pois efectivamente, que ese servicio, o que decíamos aquí, que está ao millor pois máis non colapsado, sino que máis saturado, e que necesitamos poñer todas as forzas. O certo é que en Galicia, segundo os últimos datos do Inserso que saliron o 30 de maio, todos os datos do Inserso salen a finales de cada mes, hai 25.224 persoas atendidas con axuda a domicilio. Na Mariña, nos concellos da Mariña, hai 1.000 persoas atendidas neste momento e a Xunta pon cada ano 6 millóns de euros neste momento, 6 millóns de euros para a axuda no fogar nos concellos da Mariña. Que é suficiente? Non. Que hai que seguir traballando? Nesto, sí. Pero vamos a contextualizar un pouco. O servicio de axuda no fogar é un servicio de competencia municipal. É un servicio de competencia municipal porque hai unha lei galega do 2008
que unha lei que nese momento gobernaba o Bloque e o Partido Socialista, que di que é unha competencia municipal. E na súa financiación hai tres patas. Hai unha pata que son os concellos, hai outra pata que é a Xunta e o Estado, que a lei do Estado dice que é 50-50 cada un, e logo están os usuarios que veñen pagando unha media de 2 euros. Claro, que é o que está pasando? O Estado está pagando o 30% neste momento, non está pagando o 50%. Entonces, home, responsabilidades ten todo o mundo, claro que sí, pero que o Estado nos debe 2.500 millóns de euros. Vostedes imagínense que se podería facer na dependencia con 2.500 millóns de euros máis. O que está pasando agora mesmo é que o Estado non está cumplindo, non vai a cumplir este ano porque non ten nin siquiera os orzamentos aprobados, e o Bloque asinou un acordo co PSOE para darlle a presidencia do goberno a Sánchez no 2019 e recollía que o goberno tiña que pagar ese 50%. Non cumpriu a primeira vez, foron repetidores, volveron a asinalo o ano pasado e esperemos que esta vez o cumplan. Eu teño todas as esperanzas postas en que desde o BNG se exixa que se cumpla eso que se asinou para que Sánchez sea presidente. E teño tamén todas as esperanzas postas en que os nosos diputados galegos en Madrid pois exixan que eso se cumpla, porque de esta maneira, se o PSOE nos dá eses cartos, seguro que poderemos seguir facendo máis cousas, e a Xunta ten que poñer máis cartos. Efectivamente, no ano 2021 chegouse un acordo coa FEGAN, que está gobernada polo Partido Socialista, chegouse o presidente, ten maioría do Partido Socialista, e chegouse un acordo coa FEGAN para incrementar de 9,7 a 12 euros a aportación da Xunta. E que, ademais, eses 12 euros serían neste ano 24. Adiantouse un ano, fíxose no ano 23. Efectivamente, hai 15 días, creo que foi, volveron a reunirse o presidente da FEGAN e o presidente da Xunta para revalidar de alguna maneira este acordo e para seguir aportando máis. Porque nós sabemos que temos que axudar os concellos, porque os concellos solos non dan. E sabemos que hai que seguirlos axudando, porque en definitiva quen estamos axudando non é os concellos, é as veciñas e as veciños. Pero, de verdad, sería moi importante que tamén o goberno central nos axudase nesto. Eu creo que isto non é ningún tipo de demagoxia, sinceramente. Eu creo que é, primeiro, cumplir a lei e despois que se o facemos entre todos, pois será mellor. E a todos os galegos nos convén que eses cartos que nos deben, pois veñan para Galicia. E a lei de dependencia marca grados 1, 2 e 3 e tamén a axuda a domicilio. O que pasa na realidade, hai que ser reales, é que os grados 1 teñen máis difícil ter axuda no fogar, porque empezase por os grados 3, logo é máis difícil. Bueno, pois o bono cuidado no fogar vai para todos os grados de dependencia. Grados 1, 2 ou 3 personas que queiran quedar na súa casa atendidos por alguén da súa confianza ou un familiar. E, ademais, ten outra característica, que tú vas pasando de grado e non tes que volver a facer, a modificar o grado, volver a valorarte. Eso ten unha dobre ventaxa para o propio que está tendo o bono, pero tamén ten unha ventaxa para os traballadores sociais ou para os que traballan nos concellos, porque de esta maneira non van a ter que estarlos valorando cando van, tendo necesidade de ter un grado superior. Da mesma maneira que se pretende, e que o iremos vendo, que un pouco que sea máis lixeiro e que podamos efectivamente facer esas valoracións de dependencia con máis axilidade, pois creando novos equipos que xa se están creando e tamén facendo máis simple a tramitación. Solo por poner un exemplo, antes había hasta 12 papeles que había que entregar. Con novo decreto hai que entregar 2
o informe social e o informe médico. E, ademais, cando ven a valoración, se teñen que dar ao mesmo tempo a valoración do grado e tamén da PIA, o sea, do servicio que vas a ter. Que os tempos non son os adecuados, estamos todos de acordo. Que hai que seguir mellorando nesto, estamos todos de acordo. Que se ten que ir vendo estas melloras pouco a pouco e que se están vendo pouco a pouco, sí. Que os traballadores sociais teñen unha carga importante de traballo, sí. Que a Xunta está tamén axudando aos concellos para que podan contratar máis traballadores sociais, sí. Mirad, a través do plan concertado, no ano 2019, vou falar dos propios anos do PP, había 247 traballadores menos contratados que hai na actualidade. Ahora os traballadores sociais poden tamén contar, cada vez teñen necesidade de contar con máis equipos como administrativos, como, bueno, pois, educadores sociais, etc. E xa para rematar, vamos a falar das residencias. Plazas de residencias. Decía Patricia que non se creou ninguna plaza de residencia pública. Bueno, no ano 2009 había 5.500 plazas de residencias financiadas con fondos públicos. Ahora mismo hai 15.000. E claro, decía, non, é que moitas están xestionadas, hai unha xestión que non é directa da Xunta. Claro que sí. Todas as da Diputación, por exemplo. A de o Concello de Foz, por exemplo. É dicir, se temos que falar de privatización, no sentido que aquí se decía, que eu creo que é simplemente unha concesión, pero tal como planteaba o PSOE aquí, falando de privatización. Bueno, pois podemos falar deso ou podemos falar do SAF. O SAF privatízase casi no 40% dos concellos. Esa privatización que se decía, que é externalizalo realmente. O 46,6% deses están gobernados por o Bloque Nacionalista Galego e o 45,5% polo PSOE, o 29,8% polo Partido Popular. Entonces, cando falamos de externalizar e cando falamos de privatizar, hai que falar tamén con datos. E xa para rematar, creo que o que ten que facer un político, calquera que sea a súa ideoloxía, calquera que sea o posto que ocupa, é traballar para o conxunto da sociedade. Eu creo que hai temas como as políticas sociais donde é moi importante foros como estes e é moi importante traballar para chegar entre todos a acordos e mellorar os servicios entre todos, porque é necesario seguir mellorando. Dende o Goberno da Xunta somos conscientes, pero tamén estamos convencidos de que somos, porque o din os datos, a comunidade que máis está axudando a familia. E gustaríanos chegar a acordos en temas claves para poder seguir axudando. Nada máis, eu agradecer simplemente a oportunidade. Ben, ahora, se queredes facer alguma puntualización, pero rogaríamos que fora breve, porque vamos, tampouco queremos que isto seja un formato de debate parlamentario nin de debate electoral, sino que seja un contraste de ideas e despois darlle un pouco a palabra ás persoas que nos acompañan para que podan plantexar cuestións, preguntas ou alguna pequena intervención. Eu moi brevemente, non? Porque decía eu ao comezo na miña primeira quenda que a colaboración entre as distintas administracións é fundamental, poñer cartos, neste caso, todas as administracións é fundamental, pero non nos podemos facer moitas trampas ao solitario. Eu lanzaba a idea de que non se fixo ningunha residencia pública en Galicia, xa non falo en Lugo, dende o ano 2009, eso é unha realidade, non hai prazas públicas novas dende o ano 2009, e que, claro, Raquel, ti mismamente me dixete, claro, son financiadas con fondos públicos, pero están xestionadas pola administración. Non, son prazas
prazas concertadas. O que fai a Xunta de Galicia é concertar prazas pero en residencias privadas. Eso non é prazas públicas, que é o que realmente estamos dicíndonos polo que apostamos, e además nos apostamos directamente por esa rede pública como é da Deputación, que é xestionada pola propia Deputación Provincial de Lugo. Que xestiona as redes da Deputación, as residencias da Deputación? Sí, e despois, claro, eu decía... Empresas, en algún caso, fondo de inversión. Eu que dicía que todas as administracións temos que colaborar. Eu sí que recoñezo que esa lei de dependencia que se puxo en marcha no ano 2007, pois 50% tiña que aportar o Estado, non o está a aportar, eu decía Olalla, pero é certo que decía Raquel, claro, é que todo ese diñeiro non que nos debe o Goberno de España, entón canto diñeiro nos debería, non, cando só aportaba o 20%, porque durante os gobernos de Mariano Rajoy só aportou o 20%, estamos a falar de que agora incrementouse a un 30 e algo por cento, falta ata o 50%, dende logo, é que vai nese acordo de investidura do Bloque Nacionalista Galego co Partido Socialista, pois lógicamente traballaremos, non, entre as dúas forzas para que ese 50% chegue. Por lo tanto, eu decía que é fundamental esa colaboración entre as administracións, pero hai que dar os datos reais. Eu sigo reivindicando que son necesarios maior número de profesionais, dende logo tamén maior financiación e o mellor, como decía tamén Olalla, pois redefinir, non, como queremos que sexan eses servicios. Por lo tanto, eu sigo apostando por maior financiamento e maior número de profesionais nos nosos servicios sociais. Eu a ver, simplemente, porque creo que é importante o diálogo con vos, non entre nós, non? Que iso xa o temos nos parlamentos, pero eu dúas ideas ou dúas conclusións. Unha, que tedes que votar o BNG nas eleccións xerais para ter máis forza para negociar máis diñeiro para Galicia. Se lo dice el Partido Popular. máis aladas brincadeiras, pero o voto, que nunca se sabe que aquí convocan unhas eleccións da noite pa mañá. Eu vou facendo traballo, por si acaso, non é broma. Eu a segunda, a min o que máis me preocupa, as máis de 3.000 persoas que están esperando para ser valoradas, pero tamén para ser usuarias do servizo que teñen recoñecido dereito por lei, porque estamos falando de xente a que se lle di por un equipo de valoración e por un equipo de traballadoras e traballadores sociais, efectivamente, teres dependente, tes este grau, tes dereito a este servizo e non o ten. Mirade, está pagando a Administración Pública en Galiza prestacións a 15.400 persoas para ir á privada con axudas públicas pagar o que a propia administración non é capaz de dar. O maior número desas axudas son en prazas de residencias que costan, seguramente aquí hai xente que o sabe mellor todavía que a mí, máis de 2.000 euros ou máis de 3.000 euros na privada, ou tamén para ir buscar a empresas privadas esas horas ou esa atención no servizo de axuda no fogar, que eu non digo que este colapsado, o que está é quebrado o propio modelo do servizo de axuda no fogar. Non é sostible tal e como foi diseñado ou tal e como foi pensado. Non só por unha dificultade económica evidente, os concellos non teñen capacidade orzamentaria para xestionar un servizo destas características, é imposible. Eu non sei as grandes cidades, pero un concello como Foz, un concello, eu son da Ribeira de Piquín, que viven 500 personas. Quero dicir, a capacidade económica dun concello para sufragar un servizo que sostén o dereito dunha persoa a poder envellecer na súa casa nas mellores condicións posibles non se pode soster así. E iso non lle corresponde aos concellos. E a lei non di iso. A lei di que teñen que xestionalo e, efectivamente, a túa solicitude do SAF, digamos, o control do propio servizo ten que facerse desde o concello, pero o sostemento, o financiamento e a prestación do servizo ten que ser de carácter autonómico. Porque é a Xunta quen ten os recursos, xa non digo económicos, humanos, para poder despregar un servizo destas características. Eu estes días estou así un pouco vendo o que aconteceu en Monterroso. Vou poñer un exemplo dun concello agora do goberno do Partido Popular, antes estuvo o PSOE. Aí quedou deserto. Non hai ninguna empresa que queira optar a ese servizo. Non sei como solucionarán, se sacarán outro prego de licitación ou asumirán como público. Porque non lle renta ni siquiera. E que facemos con esa xente?
Quero dicir, temos que repensar como estamos prestando o servizo, como concibimos, como deseñamos, como sostemos, porque agora hai 25.000 persoas, efectivamente, pero é que dentro de 15 anos vai haber o triple ou o cuádruple, porque efectivamente vivimos cada vez máis sanos. Por iso a pregunta é en que condicións nos facemos vellos e en que condicións queremos facernos vellos. E eu teño claro que será o último que fagamos, pero non pode sosterse esa calidade de vida nun servizo tan precarizado como é o de hoxe por hoxe nos SAF. Momento publicitario, no voten al BNG porque total firma acuerdos que luego no pasa nada si no los cumplen. Vamos. E ahora, falando en serio, realmente hai neste momento 74.500 dependentes recoñecidos en Galicia, dos que están atendidos o 98%. É unha cifra que é a máis grande de España, pero sí que é verdad que hai como unha doble lista de espera, non? Hai a lista de espera para cando te van a valorar e despois cando o Concello lle chega a carta e o usuario de usted tiene tantas horas e, bueno, pois o Concello a veces non pode, outras non sabemos que pasa, pero non se lle prestan. É verdad o de que hai problemas para encontrar persoal, pero eso pasa en axuda a domicilio, está pasando en moitas profesións, pero en axuda a domicilio moito e sobre todo tamén nos concellos máis pequenos. En canto á xestión dos concellos máis pequenos, bueno, eu teño que decir, eu son unha gran defensora da xestión que levan a cabo os concellos máis pequenos, porque ademais se conoce a xente directamente. E, por exemplo, nun grande concello como o de Coruña, algúns dos usuarios de axuda no fogar atopáronse hai nada ca desagradable sorpresa de que o concello lle decía: señores, es que nos olvidamos de cobrarle lo que le correspondía por el copago de la ayuda a domicilio, nos tienen que devolver 6.000 euros. E saliron a decilo no periódico estes días. Eu estou segura de que nun concello pequeno eso non pasa, bueno, quero pensar que non vai a pasar. Bueno, simplemente que vamos a seguir traballando, vamos a poñer ese esforzo entre todos para conseguir mellorar a vida das persoas, que é para o que estamos aquí realmente. Bueno, pois ahora tocamos a vos. Vamos facer, vou pedir un turno de persoas que levanten a mão e despois eu vou dando as palabras, en vez de ir de un en un, apunto a unha rolda primeira e despois, se hai outra segunda oportunidade, unha segunda rolda, pois a facer. A ver. Si non se diga. Mais? Conto como te chamas? É máis complicado, sempre. Eu chamo María José. María José. Carmen. Isabel. Mais? Ana. Fina. Mais? Bueno, pois empezamos esta primeira ronda. María José. Bueno, nada, é un pouco o debate vai sobre os servicios sociais humanitarios, que son a porta de entrada, que son como a atención primaria de saúde, pois son os concellos. Evidentemente, bifurca todo hacia, xa que se bifurca moito hacia residentes, que tamén é unha problemática, e é un... Pero sí que é certo que me gustaría que calquera dos tres grupos políticos, e obvio que me conoces a que tiene implicación. A cuestión é que estamos parcheando, e a sociedade vai moito máis por diante de nosotros, e nosotros como políticos estamos parcheados, incluso como profesionales. É dicir, temos unha población super envellecida, naide pensou que a 20 anos que nos íbamos jubilar e íbamos estar cuidando a nosos pais. E iso é algo que non está previsto nin na lei de dependencia, nin ninguna planificación, nin do Estado, nin da Xunta, e moito menos local. É dicir, hoxe en día se te jubilase con 65 anos, 67, e cuida a seus pais están vivos. E iso fai 20 anos, que digo 20 anos, que non fai tanto, era impensable. E non estamos tendo políticas acordes a eso.
porque podemos querer cuidar no domicilio, por suposto, pero que nós estamos jubilados, e que nós xa temos que estar facendo prevención como cuidadores. Os cuidadores, os que temos que cuidar, temos que empezar a prevenir a nosa dependencia. Entonces, creo que ningún grupo político, é dicir, os políticos, nese sentido, non se están planteando como sociedade, non estamos vendo. E iso é unha realidade. A donde vamos, e estamos vendo en escasez de personal para traballar. Xa sei que hai oficios, fontaneros, pero tamén para os cuidados hai muitísimo. Entón, a creva tamén vai por aí. Respecto ao tema de concellos, pareceme que están totalmente desbordados. Teñen unha asunción de competencias que non son propias, e o teñen clarísimo. É dicir, eso é unha barrabasada. Os concellos, todo o mundo estamos asumindo cousas porque queremos prestar servicios ao ciudadano. E o alcalde, a alcaldesa de turno, se é o color que seña, quere prestar este servicio, pero estamos desbordando totalmente. E o do SAF, que comentamos, o Servicio de Axuda no Fogar, si decía Raquel Arias, que o SAF, o PAC, o adjudica axuda. É dicir, tú tens o SAF de libre concurrencia propio, que é o que tú manejas, a xente que tú lle prestas, que non está valorada, ou que ten unha valoración, pero non pode ter ainda a axuda de dependencia, o SAF de dependencia, porque non chegou aí. Pero o SAF de dependencia se presta, é a xunta que se plantifica. Ten unha nube, e se os pon aí, e entón vai ser pedido por aí, por grado 3 e por capacidade económica. E é certo, nos concellos está se dando simplemente por grado 3. Alguén do grado 2 é moi difícil que diar pedido. E creo que, ademais, os concellos fan un esforzo enorme. E ayer se veu na proposta e nas postas en común que se fixeron aquí con os técnicos, que realmente sí que é certo que nos concellos da Mariña en concreto estánse facendo esforzos moi importantes. Pese eso, a pagar 11 euros, 12 euros a xunta, a 22 euros que están pagando unha empresa de axuda no fogar, que é o que se custa. O resto temos que dicir que vai dos cartos de todos nosotros, porque eso vai dos cartos de todos nosotros. Entón, creo que mentres que nosotros todos non nos teñamos de acordo, nos demos conta que o modelo de sociedade cambiou moitísimo, que isto non é de tú máis, ni tú menos, ni tú pois, sino que temos que ir en conxunto, porque nós vamos estar aí, temos moi difícil, moi difícil. Creo que temos que traballar máis para o cuidado no entorno, para que a xente quede no seu domicilio. Eu son traballadora social fai 30 anos. Recordo unha reunión fai 20 anos onde alguén que propoñía o SAF, que propoñía residencias e dixe, non, mejor para el SAF. Ahora outro día oí nunha reunión que era mellor, non, mejor residencias. E deixando o SAF. Quero dicir, aquí o modelo é según se vaya vindo en función de como políticamente estean situados. Respecto a residencias, teño que me parece gravísimo das plazas públicas. A día de hoxe non entra nunha plaza pública, isto é algo que teño claro e son técnicas do asunto, naide con menos de 850 euros de capacidade económica. 850 euros de cálculo económico da Xunta, para que non o sepa, é unha pensión de 680 euros, porque os 850 son das 14 pagas, entre 12, máis que se sumas algo de patrimonio. Claro, é alguén que cobra 600 e pico euros. Donde vai toda a xente que cobra 900, que cobra 1000, que non lle dá para pagar as 1600, as 1700, as 1800, as 2000? Esa xente é que está empleando os seus aforros. Porque eu, como técnica, teño que dicir a alguén cando ven solicitar, teño que dicir, tens que ter, polo mínimo, un ano para pagar a residencia privada. Tú tens que ter eses aforros como mínimo. Entón, esa xente está sendo a iniciativa privada, está tendo que ir obligada a iniciativa privada. A iniciativa privada ten que existir para que quem queira pagar e poida pagar. Estamos no mercado de quen queira, pero ten que existir plazas públicas para que a xente que cobra 1000 euros, 1100, 1200, poida ir a unha plaza pública. E iso é unha realidade, isto é así. A día de hoxe, nai dentro dunha plaza pública propia, que había moita pelea entre si propias ou non propias, dun centro público, ou nun centro concertado, é dicir, unha plaza pública dentro do centro concertado. Aquí a residencia de San Rosendo ten plazas públicas, a residencia de Xove tamén San Rosendo ten plazas públicas. A calquera desas, hoxe en día non vai naide da lista normal con menos de 850 euros, estou sendo generosa, de capacidade económica, que sigo dicindo, é o que se multiplica, é dicir, o cálculo que se saca das 14 pagas como mínimo. Entón, si que é certo que iso non o tenemos que facer mirar, porque a iniciativa de residencia, cando alguén non pode cuidar dos seus familiares, hai que darla. Pero é unha realidade, e é unha realidade que estamos vendo todos os días. A xente fai cola para ir a unha residencia privada, para pagar. Alguén me pode dicir despois que existe a libranza vinculada para cuidar, para a adquisición de un servicio, que é a axuda económica para axudar a pagar unha residencia. Pero en moitos casos non chega.
tal como se están poniendo as residencias ahora mismo, por a subida de precios, por a subida... Non dá, non dá para pagar porque están subindo os precios. Entón, esa é unha realidade. Non hai truco ni cartón, é realidade, son datos. Entón, creo que aí é onde temos que ir a traballar, que a xente poida acceder a unha plaza pública e que a xente que quere quedarse no seu entorno poida estarse no seu entorno sin que o Concello esteña afogado. Moitas gracias. Vale. Por alusión. Vamos a ver as palabras máis que nos contestaron. Non as tempo. María José. Carmen. Quería dar un apunte antes de facer alguna cuestión, é que si o Estado debe 2.500 millóns de euros á Xunta por a lei de dependencia, entendo que quen o puxemos fomos os concellos. Estamos desexando que se acorde ben no goberno do Estado co PSOE, o BNG e todas as forzas políticas para que a Xunta reciba canto antes esos cartos e non nos vai a chegar, pero xa. É dicir, pa onte será tarde. Eso é porque se falaba de que 2.500 millóns de euros que a Xunta non puxo e que tuveron que poñer os concellos, e están a poñer os concellos, e están a quitar de donde poden. Os concellos xa non poden asumir máis. Os concellos están a dar máis do que poden. Despois hai unha diferencia que fai a Xunta con respecto ao servicio directo, público, que facemos os concellos, algúns, con respecto ás empresas privadas. Nos exígenos que o persoal que traballe no SAF teña unha titulación e ás empresas privadas non se lles exige nada. Se lles dá un curso dunha hora e podo ir mañá eu a traballar a unha empresa privada sin ter ni pajolera idea de cuidados a maiores, de que é unha escala ou que é unha postural ou como... e sin ningún tipo de formación a traballar a calquer empresa privada. As traballadores e traballadoras que traballan nas empresas privadas non chegan ao SMI nin polo gorro, porque cando pagan os desplazamentos no rural co seu coche, o seu combustible e as voltas e revoltas que fan, cando van a recoller o fruto do seu traballo dun mes, non chegan aos 200 euros. Quen vai a querer vir a traballar a ningún servicio despois de poñer o lombo e de ter que ter empatía cando tenen un problema gravísimo de accidentes en itinere que naide lle reconoce, de estrés laboral, posto que tenen que desplazarse o mellor 15 km dunha casa a outra, cousa que é unha loucura, e cando ninguna empresa privada asume a kilometraxe. Que si asumimos os concellos que facemos xestión directa, e que si que xestionamos da forma máis coherente posible, pero nunca sin olvidar que estamos no rural, e que non se move nun casco urbano, nin temos metro, nin temos autobuses, e tenen que utilizar o seu propio vehículo. Os traballadores e as traballadoras que están no público tenen os seus días de asuntos propios, tenen os seus días de vacacións, tenen os seus fines de semana, tenen unha vida estupenda. Por certo, a miña compañía pode facer yo chegar a nosa sociedade de goberno, a ministra de Traballo, en Barreiros, por exemplo, traballan 32 horas e media a semana, non 37 e media, 32 horas e media a semana, para compensar un fin de semana que fan cada 5 fines de semana e un día festivo a maiores. Eso é pensar nos traballadores para darles unha mellor calidad de vida, para incentivarlos a seguir traballando no fogar e cuidar os maiores. Fíxose e débese facer, cousa que asumimos os concellos, prevención de riscos para os traballadores, posturales, etc. Desde a Xunta de Galicia deben favorecernos para axudar para comprar sistemas de camas geriátricas e bariátricas que os estamos comprando desde os concellos para que as traballadoras e os cuidadores non profesionais non teñan o esforzo das grúas, das camas, de todo isto que se queremos ter no seu entorno o dependiente, canto máis tempo mellor,
teremos que ter tamén o que o mundo nos ofrece. Non a cama de antigua donde hai que romper o lombo para mover o maior, que encima vai a ter encima de sí mismo un traballo que produce escaras, os colchos, as descargas e todo eso. Quizá por aí hai que empezar a subvencionar menos, o mellor, menos cousas raras e máis ir ao práctico. Pero claro, se volvemos ao mismo, se nos deben 2.500 millóns de euros e expuxamos os concellos non temos máis, non damos máis de sí. Nós temos agora un problema nas listas da garda. A xente que ten reconocida e está recibindo o servicio de dependencia estáse aumentando as horas con respecto a este bono que decía Olaya, propagandístico, pero son os primeiros da lista. O par que ven cada miércoles presenta esas persoas. Tú non podes darle a unha persoa que este sin servicio, se tuveras horas, servicio a un dependente novo, porque tens que aumentar as horas aos dependentes que xa tenen horas. Ahora sí que se sacou un novo truco, que é mirarlles a capacidade económica, sacamos do par unha temporadita, baixa esa lista da garda, e que vamos a repensarlo seriamente, vamos a xuntarnos, vamos a falar ca xente que estamos no sector, políticos incluídos, incluídome eu que son política, pero que de verdade nos tomamos en serio, porque eu vou ser maior, quero estar na miña casa, quero estar nas mellores condicións, e teño unha lei que se chama Lei de Dependencia, e a incapacidade e a discapacidade xa non entro, porque a discapacidade supera os 2 anos de espera. Mira, vamos a intentar facer, moitas gracias, intervencións un pouco máis curtas para que poda intervenir todas as persoas que queiran. Isabel, e despois xa contestan eles, e despois as outras 2 persoas que faltan no seguinte turno, para que non nos esquezamos as cuestións que plantexaron os anteriores intervintes. Isabel. Bueno, é unha primeira cuestión que, me viña un pouco ao pensamento cando falábamos desta dificultad para encontrar traballadores no SAD, e as cooperativas de traballo asociado que fixeran moitas mulleres en algúns concellos do rural para facer esa prestación de servicio, e que despois nin se lle adxudicaban cheques, despois pedíanse unha cantidad de disponibilidade persoal cualificado tipo traballador social, que ao final moitas delas acabaron pechando, e eran unha posibilidade real de xerar emprego, especialmente para mulleres no rural, e tamén de cubrir esa prestación de servicios. Non é posible tamén aproveitar outros modelos que non lle dían tanto beneficio ás grandes empresas prestadoras de servicios, e que faiga máis humano posible esa prestación de servicios. Falando, por exemplo, tamén das residencias, parece que o gran modelo son esas grandes residencias enormes, de grandes empresas tamén, e dá a sensación de que se lle poñen 1000 dificultades, por exemplo, as vivendas comunitarias. Estou pensando no caso de uns maiores, por exemplo, no Concello da Pontenova, que fixeron vivir xuntos para ter unha posibilidade, a través dunha convivencia, ter servicios ou optar a facer comunitariamente a contratación de servicios. Dá a sensación de que ese modelo pequeno se dificulta moito, e xa para as 3 eu traballo con persoas que despois de 40 anos cotizados á Seguridade Social, a súa pensión era alrededor de 800 euros. Aquí hai familias en fora que se enfrontan a que a entidade prestadora de servicios na residencia falalles dun coste de 2000 euros. Cal é a proposta? Que podemos facer para que seña accesible realmente ese servicio que agora necesitamos? Acabaste, sí. Bueno, pues ahora sí contestar. Bueno, eu non vou a contestar a todo, porque senón seguro que as miñas compañeiras tamén non van
a dar resposta a algunhas das cuestións que se plantexaron. Empezando pola última, non? Por Isabel, nos, dende logo que non apostamos, non? Por ese modelo nin de grandes residencias, nin tampouco de darlle ás grandes empresas, porque é verdade que como dicías ti, esa humanidade, esa tal, non hai no modelo nin de grandes residencias nin de grandes empresas. Por lo tanto, nos creemos que o futuro ten que ir cara aí, non? No suposto das residencias pequenas, como eu falaba antes, por exemplo, desas de Deputación, de non máis de 30 usuarios, porque aí entendemos que poden estar mellor atendidos. Pareceme unha boa idea o que plantexabas tamén desa vivenda de poder, non? Articular os mecanismos para plantexar as vivendas comunitarias, que non aconteza iso como o caso que coñecíamos, non? Eu coñecino pola prensa, por exemplo, dos veciños eses da Ponte Nova, e dende logo despois algo que decías que me parece fundamental, pois ti decías que 800 euros de pensión, incluso en Galicia temos pensións moitísimo máis baixas, non? Porque moita xente que cotizou pois agraria, pois as pensións eran máis baixas, independentemente que agora, bueno, pois se revaloricen e se actualizaran as pensións conforme o IPC, siguen sendo moi baixas en Galicia, máis baixas que noutras comunidades autónomas, e lóxicamente hai que actualizar que poidan acceder a eses recursos, a eses servizos en función da súa capacidade económica. Quero dicir, non todo o mundo ten, decíase antes, non? Que haxa residencias privadas, que haxa, o sea, nós non estamos en contra de que alguén, pois unha empresa queira crear unha residencia privada, o que estamos en contra é que a administración, as administracións públicas manden aos usuarios as residencias privadas con ese custe económico que non poden asumir. O que pretendemos é que haxa residencias públicas, que haxa prazas públicas para que esa xente coas pensións máis baixas poida acceder a este servizo, porque claro, con pensións que temos aquí é imposible non acceder a esas residencias, non? No caso de que a xente, repito, quera ir ás residencias, que hai que intentar que, como dicía Olaya, estén hasta o último momento nas súas casas, se esa é a decisión, e hai que darlle os recursos para eles. Aquí falábase, non? A xente que traballa nos concellos, que os concellos están colapsados, claro, pero es que están colapsados polo SAF, están colapsados porque siguen a asumir servicios para poder prestarlle aos seus veciños que non son competencia deles, quero dicir, falo pois de drogodependencias, incluso falo da atención temperá, que serían servicios que tería que xestionar directamente a propia Xunta de Galicia. E antes falaba Raquel de que gobernábamos a FEGAN, non presidimos a FEGAN está representadas todas as cores políticas e os propios alcaldes tamén, pois de outras cores políticas que non son nin o BNG, nin o Partido Socialista, o Partido Popular, tamén está pedíndolle que entre Xunta de Galicia e a propia FEGAN fagan ese listaxe realmente de que competencias son dos concellos. Eu creo que as temos claras, pero se está nun documento oficial que competencias son dos concellos e que competencias son da propia Xunta de Galicia. Por lo tanto, eu creo non que claro, que os concellos, que eu fun tamén concellera de Servicios Sociais, queres prestarlle o maior número de servicios aos teus veciños e a veces asumes competencias que non son propias, e o peor, que asumes esas competencias pero sin os cartiños que terían que vir para que pudieras afrontalas sen que despois eso repercuta directamente nos orzamentos municipais, que en moitos casos pois sabemos que en sitios pequenos pois o orzamento municipal é o que é bastante escaso, que os concellos bastante fan co pouco que teñen nalgúns casos, non? Sí, a ver, por intentar tocar un pouco as cuestións que foron saindo. Efectivamente, para min é a clave, dicía ao comezo, adaptarnos á realidade social que temos hoxe e ao cambio que se está producindo na sociedade. Falabas de que hoxe xubilaste con 65 anos, sorte, porque creo que cada vez nos vai quedando máis longe de xubilarnos, pero non só coidades ou coidan os pais, senón tamén os netos, non? Esa xeración sándwich, eu teño na casa, meu pai coida de meu avó e coida a miña filla porque eu non teño unha praza nunha escola infantil, porque gratis é, pero hai para 47% da poboación menor. Collo os datos oficiais, e a Xunta ten outros, pero os que ten publicados na páxina web hasta ahora son o 47%. Con todo, non hai prazas en escolas infantís para todos e temos que facer malabarismos, entre outras cousas, pois chegar a casa ás 12 da noite, como seguramente cheguei hoxe, grazas á persoa que está coidando a miña filla agora. Pero, que quero dicir con isto? Outro día daban un dato que, ademais,
Agora temos esa xeración sándwich, pero saía na revista Nature o outro día que dentro de 15 anos o 35% dos fogares galegos vamos a andar en torno a medio millón, van vivir persoas soas. Persoas soas que ademais seguramente non teñan, xa está pasando moito agora, ningún círculo familiar comunitario próximo, non? Por iso a clave é fortalecer a rede de servizos públicos para garantir que o coidado, dicía eu na miña primeira intervención, o de privatizar, non só porque recaen empresas, sino porque se está derivando a que te cuiden na casa. Ese bono mentira é que te coide alguén na túa casa. E o coidado, o benestar e a calidade de vida dunha persoa non pode depender de que tú teñas un familiar que se poida ou queira facer cargo de ti, ou que teñas cartos para poder pagalo nunha empresa privada. Se garantir dereitos sociais é unha responsabilidade, unha corresponsabilidade da sociedade, ten que prestalo a través dunha rede pública de servizos forte a administración pública. E eu, a respecto do SAF, que creo que é o tema, o gran tema pola situación na que está e as persoas implicadas nel. Falábase desas cooperativas de traballo asociado. Eu creo que hai que traballar nun horizonte de mancomunar o servizo para poder prestalo tamén de carácter próximo, non? E poder axudarse entre concellos que cada vez son máis pequenos e teñen menos recursos. Falabas desas cooperativas de traballo asociado, eu creo que por iso dicía hai que repensar o modelo no que se está prestando. Si se van sacar a licitación pública, non, a un proceso de concurso, eu creo que hai que introducirnos, polo menos no BNG temos unha proposta de lei nese sentido, de cláusulas sociais, para favorecer que sexa economía social, cooperativas, empresas que fixen poboación no territorio, que empreguen colectivos vulnerabilizados, que garantan boas condicións laborais e salariais, por exemplo, que nos introducímolo nunha lei, foi froito dunha negociación que nos costou, pero ao final foi que non se poida volver a concorrer empresas que teñan condenas por vulneración dos dereitos laborais das traballadoras, que estaba pasando, eles vulneraban dereitos, había sentencias xudiciais e volvían a facerse cos propios concursos que manexan ao fin e ao cabo moitos miles de euros, non? Pero iso necesita que se sente todo o mundo ao redor dunha mesa, pero sobre todo que haxa vontade de querer camiñar cara a un servizo que atenda a realidade actual e sobre todo a futura, non? Porque o que se nos ven encima xa agora é unha mudanza na sociedade. A miña filla probablemente non teña irmáns, ten unha prima só e ten 18 anos máis que a ela, é dicir, a realidade da familia, a comunidade nuclear, tal e como a describía Raquel ao principio, xa non existe, non? E vamos camiñar cara a unha sociedade na que xa sexa aínda máis diferente. Entón, aí, a garantía de que tú vivas ben e os teus dereitos estén garantidos é o público. O público, vémolo na sanidade, vémolo na educación, e non permitiríamos a que non, que o 80% das prazas dunha escola ou das escolas en Galiza estuvesen en mãos privadas. Permitiríamos que o 80% dos centros educativos do noso país fosen privados. Por que o permitimos se falamos de dereitos sociais? Bueno, eu creo, decía María José, falamos aquí todo, efectivamente, hai unha realidade que non é a mesma que había, e eu creo que hai dúas actuacións paralelas que hai que facer. Hai que, porque a realidade ademais cambia moi deprisa, e os modelos son máis difíciles de cambiar, non? Entonces, levase falando moito do reto demográfico, e o reto demográfico realmente é iso, como nos vamos adaptando a nova situación demográfica que pasa non só en Galicia, sino en toda España, en toda Europa e un pouco en todo o mundo, en casi todo, non? Entonces, por un lado, hai que, dice, claro, é que se vai actuando con parches. Claro, hai que ir actuando co que vai saindo e por outra vía ir mirando que vamos a facer a largo, non? E eu creo que eses dous traballos xuntos hai que facelo. En canto a o servicio de axuda no fogar, que ao final é un nuclear e que eu sei, bueno, como traballadora social sabes máis que nadie que efectivamente o que se dice é o máis valorado, é o que máis se quere. Tú decías, non, é que a Xunta nos manda. Sí, pero a Xunta ten unha lei estatal que lle está dicindo as horas que ten que dar por cada grado, e que lle está dicindo tamén as aportacións. O sea, realmente a Xunta é tamén unha tramitadora, un pouco entre o Estado e os concellos.
e tamén ten a súa responsabilidade e aporta os seus cartos, non? Pero neste sentido, e sin sacarlle a Xunta a parte que teña, que vos estou recoñecendo aquí, que hai cousas nas que hai que mellorar, o ano pasado, vos os concellos sabédelo genial, igual que en xullo, uns días antes das eleccións, houve un novo decreto para dar máis horas, sobre todo nos grados 1, moitas horas máis, para facer máis aportacións, e iso, os concellos enteráronse polo DOGA, e as comunidades autónomas tamén. E viña agosto, e había que facelo, e iso, bueno, eu creo que tamén está causando moitas distorsións, non? É tamén un dos problemas que teñen agora os concellos. Eu non digo que non haxa que dar máis servicios, pareceme ben, pero creo que o Estado, un pouco falaba antes Patricia, de que alguén invita e outros pagan, pois o Estado neste caso está facendo un pouco eso. O sea, el pon a lei, pon as horas que hai que facer, pon todo, pero logo non nos paga nin siquiera o que está na lei. E despois, o modelo de residencias. Efectivamente, eu creo que o modelo de residencias ten que ser un modelo máis... A xente ten que sentirse nunha residencia como na súa casa, porque probablemente cada vez pasen máis anos nesa residencia, e pase o que pase, non pode ser un sitio para chegar e estar, ten que ser un sitio agradable, porque é a súa casa. En Sober temos unha residencia, a xente cando sale dice, voume para a casa, o sea, é a súa casa. Efectivamente, por eso, a Xunta ten en marcha xa un novo modelo de residencias, que son residencias máis pequenas, que son residencias con novas tecnoloxías, porque tamén hai que poñer as novas tecnoloxías ao servicio dos cuidados naquelo que se poda, e que ademais levan algo que eu hoxe non saliu aquí, pero como sei que preocupa, pois vou a sacalo, e é que leva unidades específicas para aquelas persoas que teñen un problema, pois, engadido un problema psicolóxico, un problema psiquiátrico. Entonces, si hai un novo modelo de residencia que está pensado e adaptado a necesidades que imos temos. Eso é o que se está, bueno, poñéndose as que veñan agora. E despois, o bono é opcional, non é que teña que toda a xente coller o bono, non sei que, o bono é unha opción máis. En canto a cláusula social e as cooperativas que decían, pois totalmente a favor, claro que sí, como é que é normal, que hai de caixón, e de feito, pois as empresas sociais no rural están funcionando moi ben, en unha nova forma de realmente tamén. En este sentido, hai que decir, e xa remato, que sabedes que hai residencias da Fundación Amancio Ortega en todas as grandes cidades de Galicia. A Fundación pon a residencia, fai o edificio, pon os muebles e a Xunta pon as plazas, non? A xestión de esas residencias, pois, víronse a entidades sociais sin ánimo de lucro. A Fundación Fesan, Raquel, que se encarga de gestionar datos. Home, é público, mirade na página de contratos da Xunta. E os novos modelos de residencia que non se cambiou nin a lei. Entón, que eu mira, non se cambiou a lei. E logo que lei de residencia se cambiou no Parlamento e non nos enteramos. Vetasteis a do bloque. No, era peor. É que eu xa... Era peor. Tiña menos dereitos que tiñemos nós. Pero que lei? Que lei si se regulase aquí a comparada? Aquí a comparala. Orde do 96, regúlase por unha orde do 96. Vamos a comparala. E as radios de traballadores as mesmas que hai 40 anos. No, vamos a comparala. Bueno, o debate interesante. Ben, quedan nos dúas palabras. Ana. Boa tarde. Bueno, eu quería decir que concordo con moitos dos aspectos que se puxeron encima da mesa, que evidentemente a poboación envellecemos máis, que temos carencias e para ter recursos hai que ter financiación. En tanto en cuanto os concellos sangranos, porque sigo dicindo que as competencias propias son da Xunta de Galicia. Si pagan a 12 euros e o concello ten que pagar a 19 ou a 20, ou un copago de 2,7 e 3,
pois fixadevos a cuantía que ten que dispoñer o Concello. A todo isto, eu quería poñer tamén encima da mesa unha demanda de que para pedir esa valoración, salvo que seña a domicilio, temos que desplazarnos, estamos nunha comarca da Mariña, que somos 70.000 mariñanos, máis menos, pero temos que desplazarnos a Lugo para poder ir a facer esa valoración. Persoas con problemas e patologías importantes que teñen que dispoñer dun coche propio, con un familiar que teña que pedir no seu traballo ou para estar con eles nunha rúa que non teñen aparcamento, e fai ano e pico que o Concello de Foz propuxo un local a dependencia a Xunta de Galicia para facer as valoracións a nivel de Foz e da comarca da Mariña. A día de hoxe non nos contestaron, pero eu sí que quero poñelo en evidencia porque creo que ese servicio que se perdeu fai moitos anos debería recuperarse como mariñanos que somos. Por lo tanto, deixo aí e concordo con moitas das cousas. Sigo dicindo que fai falta máis recursos porque os concellos non podemos soportar moito tempo este tipo de situacións. Gracias. Vale. Fina? Perfecto. Bueno, si queredes contestar esta, si non... Eu estou de acordo con Ana en que os concellos realmente lle é moi costoso, non? Poñer eso. Pero a competencia é dos concellos por a lei no 2008. A competencia é dos concellos e a lei estatal é estatal. Entón, sinceramente, eu creo que, reflexionando con un pouco de sentido común, non? Eu non digo que a Xunta non teña que seguir poñendo, e de feito, hai unha reunión de menos de 15 días para seguir dando máis cartos a axuda no fogar. Pero eu creo que se somos sensatos, temos tamén que pedir que o Estado tamén aporte o que ten que aportar. E tamén deberíamos de ter protestado cando un mes de agosto nos cambian as normas do xogo sin nos enterarnos. Entonces, a mí pareceme moi ben reivindicarlle a Xunta, porque hai que facelo. Pero seríamos moito máis creíbles se lle reivindicamos a todas as administracións implicadas e sobre todo, sairían máis beneficiados, que creo que o que como políticos nos interesan, todos, os usuarios, non? Todos os que os necesitan, que creo que é o que nos interesa. Ben, en principio non hai máis palabras. Queríamos ir rematando, pero bueno, xa hai unha... Eu acabo moi rápido, e con todo cariño que lle teño a Raquel a nivel personal, que falou de agosto, primeiro fora estivemos falando de que non digas sol a María. Raquel, non digas en Foz que non hai sol, porque os de Foz dicen aquí fai un sol que as mecha, cando van a Burela. Falando de agosto, o 2 de agosto de 2017 suprimistes a área sanitaria de Mariña. Nada. Bueno, aí ese é un tema que hai opinión para todos os gustos e non vamos a entrar agora noutro debate que hai unha nena que necesita ver a súa nai. Ben, eu simplemente xa para rematar, para as grazas a os participantes, as representantes nosas, que son ao fin e ao cabo representantes da ciudadanía galega, do povo galego, polas súas achegas. Eu creo que hubo achegas moi interesantes e que nos temos que plantexar que a problemática é moi grave e que se necesita colaboración, se necesita acordos para mellorar esta situación que é grave e que se vai ir agravando no tempo. Todos somos conscientes de que os recursos son limitados e que este sistema consume moitos recursos, o sistema de atención e cuidado ás persoas, tanto señan maiores como a infancia, e que hai que ir nesa línea de progresivo aumento de recursos. Pero tamén insistir que non é o mesmo como se destinan os recursos, nin quen xestiona eses recursos. Non é o mesmo que centremos eses recursos na calidade e na atención ás persoas que centremos
nas empresas que se benefician deses recursos. E quero poñer en evidencia unha cousa: os recursos son limitados e están en perigo de que vayan a serlo máis, porque os investimentos que se están facendo coa amenaza da guerra e todo eso van a ir en detrimento dos servicios sociais. Eso temos que ter tamén en conta. Bueno, nada máis, moitas gracias, porque isto daría para outro debate.